Bueno, mi ben, bo día, bo día a todos e todas. Eh moitas gracias a vos polo convite, porque bueno, para mí tamén é unha honra eh participar na semana de filosofía de Pontevedra, que é unha unha xa unha institución, non? Un pouco xa casi, bueno, 40 anos van ser, non? De de Eu penso que eh bueno, ten ten moito mérito eh, aguantar e que, que o proxecto vaya eh ao longo de todos os anos con todos os cambios eh un pouco e todas as vicisitudes eh, políticas a nivel municipal ou a nivel así en xeral. No? E, que aguante durante todo este, todo este tempo no? pois pues un evento, un festival un pouco do pensamento, da reflexión, pois pues eu creo que ten moito, moito mérito e, e, e casi, casi máis os parabéns son esa de entrada para vos. No? Nada, eu vou a intentar aportar así unha, unha ollada ao tema da arte pública, en concreto así o, ideia de monumento, eh, prolongando un pouco, como ben decías, tamén un pouco as, as clases, algúnas ideas que van sordindo nas clases que, que imparto de arte e cidade no, no mestrado de filosofía en, en Santiago, ¿no? Eh, un edificio bueno, cercano, ¿no? moi cercano ao meu centro de, de, centro de traballo, que é a Facultad de Geografía e Historia. ¿no? Entón, bueno, pues, eh, plantexanse unha serie de, de cuestións que teñen que ver coa, eh, coa dimensión social, política, da arte, nas que, bueno, vamos a ver si podemos entrar un pouco e plantear un pouco algunha serie de cuestións. E entón, bueno, ocorrirseme eh, prolongar un pouco esas ideas eh, sobre o tema da arte e espacio pública precisamente collendo, retomando o, o tema do monumento, o concepto de monumento, eh, porque penso que, de algún xeito, pues, eh, é un concepto complicado, difícil, que sempre nos deu un pouco traballo e provocou bastantes disputas dentro do propio ámbito artístico, pero tamén fora, tamén fora, e nos últimos anos parece que se está como reactualizando un pouco o debate en torno a presente esa categoría de monumento, que penso que durante bastante tempo foi bastante desprestixiada, tanto no mundo da arte como, como fora, como a nivel social. E, sin embargo, se seguiron produciendo monumentos. E non, nunca se deixou de, nunca se deixaron de facer monumentos e siguen tendo importancia. Non? E quería comezar pois, con tres imaxes, se podemos velas, que, un pouco para ubicar un pouco a cuestión, ¿no? para ubicar un pouco o debate, ¿no? tres imaxes que nos poden facer un pouco reflexionar sobre eh, esa nova maneira un pouco de observar os monumentos, ¿no? de reflexionar sobre os monumentos que podemos ter un pouco na, na actualidade. A primeira é eh, unha obra de, do artista portugués André Guedes, É unha obra realizada no 2006, penso, creo que recordaron, no 2006, en Santiago de Compostela, e que se titulaba La visita de don Eugenio, e que consistiu en, en sacar, a desmontar a estatua de, que hai en na Praza de Mazarelos, precisamente en frente da Facultad de Filosofía de Santiago, que é a estatua de Eugenio Montero Ríos, realizada por Benyure, Mariano Benyure, eh, principios do século XX, de 1916, e, e, bueno, foi levada de paseo, foi levada de paseo a estatua, ao lugar onde se, se diziu originalmente, que era a Praza do Obradoiro. O artista portugués André Guedes o que fixe foi desmontar a escultura do emplazamento original, perdón, do, emplazamento actual, que non é original, e levála durante un día só, só lle, só lle deixaron facer eso durante un día, nada máis eh levála pois a a Praza do Obradoiro. Un pouco provocando toda unha serie de de bueno, de, de, de reaccións, no, de curiosidade, casi de de pouco de, de diversión, un pouco incredulidade, no, por parte de da xente, no? Pero era realmente a escultura original, no? Un monumento de 2000 de, de 1916, creo recordar. Eh, esta é... Eh, é unha escultura, pois eh, unha estatua de Indalecio Prieto, un político do PSOE, o político do PSOE, eh que participou activamente nos gobernos na nos tempos da República, a Segunda República, e eh bueno, pois pues, traio isto precisamente pola intervención, pola idea da intervención sobre un monumento, non? Un pouco como no caso de André Guedes, o monumento foi intervido na actualidade e desplazado... Eh, caso o monumento tamén é intervido, pero aseito de vandalismo, con pintura, con pintadas por parte de grupos de de dereita, de extrema dereita, que eh bueno, seguindo un pouco unha dinámica cada vez máis máis frecuente no ámbito tamén internacional de agresión, vandalismo ás esculturas, pois eh tamén interveñen sobre obras que están no espacio público, ¿no? Eh, un modo de intervención eh sobre obras do espacio público, en este caso eh violenta, a modo de vandalismo, dalgo xeito unha intervención política sobre eh obras de arte que tamén, además de ser obras de arte, son obras políticas, sempre a arte no espacio público é arte dalgo xeito posicionada ou que se posiciona políticamente tamén, ¿no? Eh, esta é outra intervención sobre eh, unha escultura, penso que de finais do XIX, creo que recorda de finais do XIX, e ha retirado o monumento a Antonio López y López, eh, un filántropo, eh, home de negocios, que, bueno, que de algún xeito marcou un pouco a vida da, da, de desa España de entre séculos e da propia cidade de Condal, da propia cidade de Barcelona, e que, eh, presente polo seu pasado, de, de esclavista, por eso pasaba pola implicacións esclavistas na súa na súa historia. Eh, pois foi un pouco obxeto de dunha disputa moi forte a nivel social e eh, nos últimos anos eh chegou a crear un un debate moi forte sobre a pertinencia da da, bueno, da presente de desta estatua, no, no espazo público, presidindo o espazo público, unha praza en, en Barcelona, provocouse incluso chegouse a un un referéndum, unha consulta popular e decidiuse retirar a estatua, no, retirar a a escultura do espazo público, algo que de algún certo tamén pouco coincide con estas disputas e polémicas un pouco en torno a arte pública que tamén están tendo lugar con bastante virulencia no ámbito anglosaxón, no, sobre todo en Norteamérica, pero tamén en Latinoamérica, ¿no? con moita forza, ¿no? en relación, por exemplo, coas estatuas a Cristóbal Colón e os conquistadores. ¿no? Ben, eh, este é un pouco ese preámbulo, un pouco o que quería, que quería, co que quería comenzar presente para, para esa reflexión sobre a idea de monumento. ¿no? E eu penso que a idea de monumento, precisamente nos últimos anos, se fixo problemática, xa ao longo de todo o século XX veu dando un pouco certos tipos de problemas porque se entendeu que estaba asociada a unha estética desfasada e a uns valores que se lle impuñan a sociedade de modo pouco democrático. Foi lugar de conflictos. Por unha banda, internos no mundo da arte, no? dentro do propio mundo da arte, e por outra banda, externos. Porque os monumentos diríxense á sociedade, confrontase coa cidadanía. As vanguardas históricas desentenderonse deste tipo especial de obra implantada no espacio público ao considerarla que era obsoleta, obsoleta tanto desde un punto de vista conceptual como estilístico. Entendían que de a imposición de valores asociada a temas ou figuras que protagoniza protagonizaban as esculturas supuñan unha forma de violencia instituída sobre as comunidades e o espacio público. Desde un punto de vista estilístico, vían este formato como do outro tempo. Eh, moitas veces pues, se pues, trata de esculturas realistas e eh, realizadas nas primeiras décadas de século, cando os artistas de vanguarda querían precisamente romper, experimentar coas formas, buscar novas linguaxes. No? Eh, ademais, esas, esas esculturas no espacio público sempre solen ver acompañadas de elementos simbólicos, inscripcións, que de algún xeito dirixen a, a, a interpretación, dirixen a interpretación dos, dos cidadáns nunha, determin... nunha dirección moi determinada. A denominación de arte pública convertiuse entón, ao longo do século XX, nunha especie de alternativa coa que se intentaban evitar esas connotacións. Redundando no significado dese tipo de intervencións, temos que salientar os vínculos que se establece entre monumento, memorial e memoria. Esas obras de arte nacen coa finalidade de recordar, de rescatar do esquecemento certas figuras ou lembrar certos acontecementos. Pero tamén son unha forma de eh, impoñelas a algún xeito pues, a ciudadanía. A arte, sin embargo, enten... intentou adecuarse e os artistas esforzáronse por conseguir eh, unhas formas aceitadas ás novas linguaxes, á modernidade, adaptadas aos valores das sociedades modernas. Foise configurando entón unha paisaxe urbana heterocénea con elementos eh, de formas pertencentes a tempos e estilos diversos. Un pouco a paisaxe urbana que se vai conformando, ao longo do século XX, unha paisaxe un pouco palimpsesto, unha paisaxe frito da, da colisión de tempos. ¿no? Eh, isto fala non a heterocronía, ¿no? a superposición, ¿no? un pouco corresponde con presente ese concepto que enunciara Foucault. E... Eh, No tempo da modernidade, pois, os tempos de algún seto superpóñense, sustapóñense, crean unha especie de paisaxe un pouco caótica de restos de tempos diversos. Non? Son marcas de territorio de procedencias moi variadas. Esta superposición de capas, como en todo o territorio, ofrécense como un reto para os arqueólogos que terán que interpretar no futuro ou no tempo presente Estes vestíxios, formas, objetos e imaxes que están no espacio público, a veces como mera decoración e outras interpelando directamente a comunidade e aspirando, en moitas ocasións, a centralidade. Poucas veces a paisaxe urbana é fruto do diseño unitario e coherente. O máis habitual é que o tempo poña as cousas novas e altere as xa existentes ou as elimine. E os vestixios teñen un valor enorme para o conhecimento do pasado. Non perdamos isto de vista. Sabemos interpretar esa paisaxe, esa paisaxe de novas construccións, de ruínas, de monumentos. As análises feitas a todo agora, penso eu, descuidaron o tema da recepción, os efectos da arte pública concentrándose, sobre todo, o ben no proceso de realización, no estilo ou nos valores simbólicos que se queren transmitir, ou que se quixeron transmitir no momento de eh, realización da escultura. As vías preferentes no achegamento á arte pública foron básicamente dúas, no? Dúas moi ben diferenciadas, no? Por un lado, os historiadoras de arte, os historiadores de arte sempre se concentraron ou nos concentramos en facer análises estilísticas, en ubicar un pouco as obras no? nun tempo determinado, nun estilo, período concreto, en entender o incluso pues, o que foi o encargo, no? Os propósitos, e os historiadores, pola súa banda, interesáronse especialmente na dimensión simbólica, no significado no? e nas implicacións que poden ter estes significados para a comunidade. Pero, eh, que acontece despois de que o monumento se inaugura? Que acontece a partir dese día da inauguración? Eh, teñen vida os monumentos ou están mortos? Fican como meros elementos decorativos ou teñen a capacidade de activar debates? Os últimos anos estamos a ver que moitas esculturas aparentemente anódinas, eh desprazadas dos intereses do mundo da arte, estánse a convertir en punto de confluencia das iras, os desesos ou eh mesmo, pues bueno, a violencia provocar eh elementos un pouco situacións de, de violencia a nivel social, non? Isto falanos entonces do poder da arte pública e da escultura pública en concreto. ¿no? A súa capacidade non só de activar lecturas, sino de incitar a acción. Os artistas das vanguardas históricas tiveron serios problemas co concepto de monumento e amosaronse moi pronto hostis a esta categoría. Nas primeiras décadas do século XX, os monumentos aparecen entón como consumación dunha escala de valores que supedita a arte, a celebración dos grandes ideais burgueses E os vanguardistas querían precisamente acabar con estes ideais. A experimentación vanguardista na súa busca dunha linguaxe nova reseitaba o narrativo e o simbolismo transmitido a través das formas dependentes de bellas tradicións académicas. Mesmo no referido a procedimentos de traballo, os monumentos eran a plasmación crua dun sistema de aprendizaxe baseado na destreza técnica e o repetitivo, que mataba a imaginación, e que ia desde o dominio do debuxo académico ata o traslado mecánico polo sistema de puntos da figura desde os modelos previos. Eran procedimentos estereotipados, casi industriais. Luis Montfort decía que o monumento era antítese da modernidade. O é monumento ou é moderno, pero as duas cousas á vez non pode ser. E o desinterese das sociedades modernas cos monumentos vestigios dun tempo bello, quedaba ben reflectido nas palabras de Robert Musil, o escritor austríaco, dicía que unha das características máis chamativas dos monumentos é que non os vemos, de que pasan desapercibidos. Martin Heidegger buscou unha justificación para o sentido profundo das esculturas modernas, abstractas, que se podría trasladar á escultura pública das décadas centrais do século XX. Aquí xa non falamos entón de monumentos, falamos máis ben de escultura pública. Non? A verdade reside na materia, decía Heidegger. O escultor axuda a desvelar esa, esa verdade. O filósofo pon o foco no interior das obras, na capacidade de desvelar a verdade, chegando a afirmar que ser obra significa establecer un mundo. A obra sustifícase por sí mesma, nunha operación de consagración, por un lado, e de feitura de, por outra, referíndose á capacidade de arte de executar a feitura da terra, no? facer, facerse da terra. Pero hai un problema evidente se queremos trasladar isto á arte pública. Cando a obra está exposta e falamos deste modo, produce entón unha contradición, porque parece que a obra falase a sí mesma. Non estamos a presenciar entón un monólogo da arte no espacio público? Ademais de considerar esta capacidade de desvelar a esencia e a verdade da materia, tamén afirmaba Heidegger que a escultura abre un espazo que roza do alemán, estou vendo da análise de, de, de etimolóxica, no? da palabra alemán para referirse a espazo, raum, eh, Heidegger xoga un pouco co, co, co verbo raumen, rozar, facer sitio, non? O monumental implica sempre imposición, dominio dun lugar. Félix Duque comenta que, desde este punto de vista, a escultura fai sitio, o espazo espacia. A partir presente dos textos de Heidegger, do seu conhecido ensayo Arte e Espacio, el arte y el espacio, publicado en 1969, con ilustracións de Eduardo Chillida. Pero esa práctica de crear lugar está baseada na exclusión, «No hai ni ha habido jamás un espacio abierto de antemano, sino que lo han abierto la espada y la llama, el hacha y el arado», escribe Félix Duque. Isto entronca coas palabras de William Mitchell, cando afirma que a arte pública sempre se relacionou dun modo ou outro coa violencia. Monumentos a conquistadores, a emperadores que someteron a exércitos e povos conquistados, mon ou memoriais a caídos nas guerras, heróis que loitaron pola liberación, etc. Tamén os monumentos, explica Mitchell, implican violencia, a violencia da imposición do poder en moitos casos, ¿non? E chegan a provocar incluso violentas reaccións, ¿non? Chegan a convertirse en epicentro un pouco de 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 loitas e de e símbolo, un pouco de de moitas disputas, ¿non? Un pouco todo o tema da iconoclastia ten un pouco que ver con esa recuperación da centralidade, no? do poder das imaxes nas loitas sociais e políticas. Bueno, precisamente o, o tema do espazo público vai se convertir en eso dos, dos debates eh, nas persoas involucradas na, na arte, especialmente nas últimas décadas de, de, de do século XX e polos mm, artistas, críticos ou teóricos máis achegados ao tema da, da, da dimensión social de política da arte. ¿no? Eh, neses anos, finais do século XX, anos de centrificación, de transformación moi intensa das, das cidades, especialmente de, neste período postindustrial, ¿no? a, a reconversión urbana pasou moi, de xeito moi, moi claro eh, pola artistización, artistización, ¿no? Poco a estetización do, do, dos centros urbanos, e Eh, se un debate entonces nos ámbitos artísticos moi forte en torno ao tema do espazo público ¿no? de, de quen é o espazo público quen debe seccionar o espazo público eh, que que arte un pouco de que modo a arte pode eh, entrar no espazo público neses ¿no? anos de centrificación de re, renovación urbana que fai uso das obras de arte e eh, dos ambientes cool eh, Eh, vemos tamén eh, exclusión, vemos expulsión da poboación desfavorecida dos centros urbanos e, polo tanto, o tema do espazo público convertese un pouco en epicentro dos, dos debates. No? As explicacións de Jürgen Habermas sobre a esfera pública van ser revisadas ou se constatar que se dá por universal un espazo de discusión, de encontro e de debate situado entre o público e o, entre o privado e a, a, política, pero que moitas veces ese espazo non é tan universal como parece. ¿no? Eh, o propio Habermas vai ser criticado precisamente por dar por eh, suposto un pouco que ese espazo tal buxeto frecuentado ou activado pola burguesía era tamén compartido por todas as capas sociais. Non? Rosalind Deutsche ou Manuel Delgado van a apuntar a falacia da universalidade e o diálogo entre iguais, especialmente usado en contextos de apropiación e utilización do espacio público con fins especulativos e, moitas veces, con vistas ao incremento do valor do solo e as rentas. Eh, xa Hannah Arendt eh, advertía en 1958 sobre o poder igualatorio do traballo e a administración ¿no? que estaban a impoñer pues, nas modernas sociedades. ¿no? Sin a antigua Grecia, o discurso e a acción considerábanse elementos clave para o desenvolvemento da, da vida pública, parecía que isto estaba eh, a ser un pouco, estábase eh, a perder un pouco nas sociedades modernas, paradóxicamente, ¿no? aparentemente, as sociedades máis democráticas e máis abertas. ¿no? Coa auxe da sociedade administrada, escribía Arendt, eh, imponse unha ilusión de igualdade, e se fortalece unha esfera pública nacida da asimilación da esfera política, da privada e da intimidade. Sin embargo, eh, acababa imponéndose unha certa homocinalización, unha certa uniformidade nas conductas no? da, da cidadanía, precisamente a partir desa de imposición dese de, de regulamento pues, das formas do traballo e das formas da administración modernas. Bueno, Arendt eh, sinalaba dous aspectos especialmente chamativos vinculadas coa, coa esfera pública e que sirve moi ben para entender un pouco o papel dos monumentos e da arte no espacio público. Por un lado, falaba de que era característico da esfera pública a voluntade de trascendencia, de permanecer. ¿no? Unha comunidade de cousas e de relacións que aspira a permanecer no tempo. Por outro lado, eh, apunta Arendt a coexistencia de perspectivas distintas sobre as cousas. Eso tamén sería un dos elementos que debería definir un pouco a esfera pública, ¿no? a coexistencia de diversas opinións, puntos de vista ou perspectivas. ¿no? E un pouco esa, esa idea de, bueno, de, que, de que é imposible, un pouco que tamén falaba Rosalind Deutsch, ¿no? de, é imposible o consenso en torno ao espazo público porque somos moitos, somos variados e somos diferentes. ¿no? E o consenso sería propio máis ben de sociedades autoritarias. ¿no? Os teóricos de fin de século van sinalar que estes discursos que celebran a oportunidade do espazo público descansan na exclusión dos diferentes e que sirven os intereses dos promotores ou das corporacións que buscan o beneficio económico antes que fomentar o encontro real e o debate. Nos 90... Nos anos 90 veremos, xa que logo, unha grande polarización en torno ao tema do espazo público e aos seus usos. O dereito a deixar pegada no espazo público. Eh, desde, desde a teoría crítica vai defender eh, que sempre o espazo público é un lugar en disputa, sometido a intereses e desexos contradictorios de diferentes grupos sociais. Os monumentos revelan relacións de poder, loitas pola visibilidade e pola transmisión da memoria entre sectores sociais que poden ter intereses moi opostos, como ven ten sinalado o profesor uruguayo Hugo Achugar que nes impoñen o monumento, o seu monumento, están de algún xeito excluindo a outros, eh, o que implica unha forma de poder, polo tanto, sobre a memoria colectiva. Quen ten dereito a intervir no espazo público? Trátase de deixar eh, unha impronta na cidade. Non só so, se trata, polo tanto, de abrir un espazo, é ser consciente, consciente do poder da arte sobre a comunidade. E marcar o espazo ten esas implicacións que poden levar a conflitos e a disputas. É o espacio público, polo tanto, ámbito, un ámbito susceptible de ser usado, incluso transformado nun debate onde toda a cidadanía tenga a mesma capacidade de intervir? E un pouco, de novo, a, a pregunta pola capacidade de intervir dos distintos grupos que conforman a unha entidade social. Non? E Delgado, Manuel Delgado, fala entonces, a ideoloxía ciudad, ciudadanista, que se foi impoñendo pues, desde os anos 90 con moita forza no mundo occidental, que no fondo enmascaraba intereses de certos grupos de poder. Son os anos 90, os anos das esculturas que eran promovidas especialmente por arquitectos e corporacións. Isto é chamativo porque precisamente eh, cando parecía que, o, que os artistas de vanguarda eh, sempre se foron un pouco retirando do ámbito do, do espazo público, sempre a promoción de dos de, sempre non, casi casi sempre a promoción das novas intervencións escultóricas eh, viña da man de promotores ou corporacións que eran os que chamaban os artistas para participar, para entrar en dinámicas que moitas veces tiñan que ver coa renovación urbana. O espazo público, como ben di Manuel Delgado, púsose de moda, o concepto de espazo público púsose de moda nos anos 90, pero antes, rastreando un pouco nos textos, nas, nas investigacións, nos ensaios dos urbanistas e dos sociólogos, non existía apenas. O concepto de espacio público non se utilizaba apenas antes dos anos 90. Eh, sin embargo, se empezou a utilizar con moita intensidade neses anos, precisamente, anos de renovación urbana forte, especialmente nas nas cidades do mundo occidental. Ben, eh por estes debates, un pouco por estes debates que se foron producindo, eh nas últimas décadas do século XX, cada vez máis artistas buscaron outras formas de intervir co arte moderna no espacio público. Buscose legitimar a nova arte a través de ideas como participación, diálogo ou negociación coas comunidades. Estamos a falar de proxectos nos que os artistas actúan moitas veces como intermediarios ou activadores do traballo de grupos pertencentes a comunidades habitualmente non vinculadas coas élites ou cos grupos privileciados. Eh, temos de feito bueno, eh, a imaxe que, o, que, que, que vos ponho un pouco eh, unha imaxe dunha artista checa, Catalina Seda, eh un proxecto eh, que fixo no 2018 que consistiu en contratar eh a veciños un pouco da cidade de Chesky Krumlov, da República Checa, unha cidade moi turística, unha cidade que tiña o centro urbano totalmente invadido de turistas, e o que fixo este artista foi contratar a vecindario que non vivía no centro para que eh durante varias semanas estivese eh residindo facendo todo tipo de actividades cotiás polas rúas da, da cidade, cociñando, facendo yoga, durmindo, un pouco eh, dedicándose a ocio, a xogos, lavando os platos, eh, e de algún xeito interrumpindo o que eran os fluxos dunha cidade totalmente invadida polos turistas, unha cidade que xa daquela eh, estaba sendo totalmente mm, transformada no seu, no seu, día a día, precisamente polos, fluxos de, de turistas, non? unha cidade abocada ao, turista, ao, ao turismo, e o que fixo foi plantear un pouco unha, unha interrupción, unha interrupción dese desas dinámicas turísticas, polo mero feito de, de, eso, de, de convidar a cidadanía a facer o que é habitual en calquera cidade, non? as cosas mais, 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 eh mais cotiás, pero que era un pouco un un mecanismo un pouco para activar o pensamento crítico, ¿no? Un pouco todo o que estamos perdendo, todo para poñer diante da, da ciudadanía precisamente esa esa perda da dun modo de vida, ¿no? ante os fluxos turísticos. Este é un exemplo un pouco de novas novas proxectos, perspectivas un pouco que intentan abrir un pouco a reflexión da ciudadanía, pero tamén que intentan, eh, de algún sitio, lexitimar un tipo de arte, arte pública, que, de algún sitio, foi objeto de, de fortes críticas e debates nos, nos, nas últimas décadas. ¿no? Moita desta nova arte pública presentase, polo tanto, en forma de accións col colectivas en colaboración con comunidades. Parecen antítese dos monumentos que deixaron marcado o espazo público urbano burgués desde finais do XIX. Son eh, intervencións efímeras conforme carácter performativo e buscan a interacción social. Seguramente, os monumentos e as esculturas da modernidade teñen unha eh, filiación estructuralista, podemos decir, mentres que este tipo de intervencións pretendían amosar un pouco o respostar a, a un tipo de mentalidade máis dialóxica, non? máis baseada un pouco no, no diálogo, na, na interacción incluso, Eh, moitos, moitas intervencións eh, apuntan un pouco a idea da, da, festa, da, da festa, da celebración, non? un pouco tamén pouco con proxectos que, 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 estivemos vendo e que desde o colectivo Burla Negra non? Se, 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 se intentaron un pouco poñer en valor eh, as movilizacións e as manifestacións que tiveron lugar hai 20 anos, non? un pouco en relación coa catástrofe do Prestige, tiñan un pouco ese aspecto festivo, participativo, non? e onde eh, precisamente se evidenciaba esa voluntade de intervir de modo activista, pero tamén estético, no espazo público, ¿no? Eh, que ia bastante en relación con novas correntes, un pouco que desde arte tamén se estaban ensaiando. As novas formas de arte pública buscan ser menos impositivas, menos impositivas, chegan a ser, en moitos casos, efímeras, efímeras, teñen unha duración determinada, ¿no? E son intervencións, moitas veces, eso, colaborativas, dialogadas, negociadas ou relacionais. Pero, eh, que acontece habitualmente? Que moitas veces se, se celebran no marco de bienais ou de bienais de arte ou de festivais artísticos. Non? A obra de André Guedes foi no marco dun festival de arte pública en Santiago, a cidade interpretada. Eh, Esta obra de Catarina Seda foi presentada na Bienal de Venecia, do 2018, Por lo tanto, hai detrás de algún sitio un paraugas institucional que eh crea de algún sitio, certos interrogantes, ¿no? Sobre a efectividade destas de intervencións, ¿no? Eh, sobre as bondades sociais, ¿no? que que se pretenden, ¿no? Con ese tipo de obras, ¿no? O brasileiro brasileiro Jorge Judice criticaba, por exemplo, que artistas e comisarios habitualmente que participan nese tipo de bienais escriben sobre os beneficios para a comunidade das súas obras sin presentar ningún tipo de justificación, ningún tipo de probas ou evidencias de que realmente a os beneficios se acaban dando, se acaban producindo. É moi habitual ver nese tipo de obras ese, ese, esa etiqueta no? do, da, do socialmente comprometido e do dos beneficios sociais dese tipo de, de intervencións, pero realmente mmm, probas non se dan moitas. Probas non se, non se dan moitas. E para os sociólogos isto debe ser un pouco unha unha cosa un pouco dubidosa. Non? Dice, como, como que isto beneficio a sociedade? Demóstramo, por favor. No. bueno eh, Bueno, A pregunta que, que, que nos podemos facer un pouco, despois deste de, de pequeno repaso un pouco acelerado pola, pola, pola evolución da arte pública é eh? se si os bellos monumentos non tiñan tamén capacidade performativa. Talvez se echa insénuo entender as estatuas e os bellos monumentos como pezas inertes e desactivadas. Os monumentos sempre tiveron unha capacidade no? en potencia para activar respostas, para movilizar, para unir a cidadanía en torno a símbolos. Esta capacidade podemos verla como performativa. sabemos que en ocasións tamén o efecto logrado foi xusto oposto, oposto do que pensaban os seus promotores. Eh, tamén chegaron a despertar a ira das sociedades na que se implantaban, ¿no? e a ira dos oprimidos, dos, seu alternos e se chegou a iconoclastia, en moitos casos. De algún modo, eh, os monumentos se reactivan, poden chegar a reactivarse, a espertar. se ¿no? Si Robert Musil decía que estaban como dormidos, que estaban como que pasaban desapercibidos, o certo é que, en algún momento, poden despertar. Eh, os que agora ven, observan os monumentos, interpretarán interpretan de modo diferente. Arte actúa en determinados momentos con especial intensidade, e hai que pararse a analizar cando actúa e por qué. Debemos reparar nesses períodos nos que se reactiva a arte pública e pensar que arte sempre se expón, arte pública sempre por definición se expón e se confronta a comunidade. O colectivo cambia, as comunidades son diversas, os debates e valores mudan co tempo, e, sin embargo, os monumentos permanecen. Esta dislocación, esta, estes tempos, este, estes ritmos diversos provocan que, eh, obviamente, pues que, que se vayan modificando as lecturas, as interpretacións sobre o que temos no espazo público. Hai que explorar, por lo tanto, esa capacidade do monumento de converterse de novo no centro de atención. As estatuas e as imaxes eh, presentes no espazo público teñen a capacidade de unir e de fortalecer identidades tres exemplos mmm, que se me ocurren un pouco que que que, que bom, os quero traer un pouco pois son exemplos cercanos e que demostran un pouco como as eh, as esculturas poden ter vida despois eh, e vida, moitas veces inesperada, non? eh por exemplo a, a escultura de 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 Rosalía de Castro, ¿no? Un unha unha escultura eh de que hai en Santiago de Compostela, foi unha escultura que dá algún xeito nos fala un pouco da Da, da rede de relacións que se chegaron a crear entre comunidades dentro de, de Galicia e fora de Galicia eh, e que, de algún xeito, explican a creación dun monumento moi ambicioso a principios de século e que foi un monumento no que participaron moi activamente comunidades de emigrantes, de galegos emigrantes. E os, os relatos un pouco da época falaban da participación tamén moi activa de eh, xente desde a alta burguesía ata xente máis humilde, aportando eh, para as suscripcións populares. Non? era moi habitual tamén na, na, na súa época. E, eh, a partir de, da súa inauguración, tamén foi periódicamente pois, pues, un pouco centro de, de proclamas Eh, políticas especialmente vinculadas ao galeguismo, pero tamén de homenaxes dentro do ámbito, dentro do ámbito literario. ¿no? É moi, moi habitual. Eh, Unha escultura eh, tamén en Santiago de Compostela, tamén que, que nun primeiro momento pois, pasou bastante desapercibida dentro do ámbito artístico, as Luas Marías. Non? Eh, en día mm, cobrou unha actualidade, bueno, unha actualidade eh, tremenda e se convertiu un pouco en epicentro de toda unha serie de eh, accións eh, de tipo social, político, vinculadas co feminismo, por exemplo, ¿no? Eh, punto habitual de arranque das manifestacións feministas en Santiago, eh, ou do tema da memoria histórica. ¿no? Eh, Marusa e Coralia, Fandiño, pues, foron eh, mulleres que sufriron ¿no? nas, súa, nas súas propias carnes un pouco pues, a, a represión ou a marxinación por parte das autoridades franquistas, na Galicia, do, na Santiago, dos, das décadas oscuras no? do, do franquismo, e, eh, e de algún sitio, pues, bueno, foron vistas un pouco como, como resistencia, un pouco como, como, figuras de resistencia, un pouco, ou non variar tamén un pouco os seus hábitos, o seu, a súa posta en escena, a súa, eh, a súa cotidianidade, no? e non supeditarse un pouco os imperativos estéticos e morais un pouco da, do franquismo. No? Eh, precisamente esa escultura pues, eh, de César Lombera, unha escultura que se inaugurou nos anos 90, pues, parecía aparentemente unha, unha obra máis, unha pequena escultura máis, pouco para, para o agrado dos turistas e dos, dos veciños, e, sin embargo, se acabou convertindo en todo un símbolo, en todo un símbolo para, para, para a ciudadanía de, de Santiago. E, ademais, sigue congregando pues, o interese dos turistas, ¿no? pero xa as dimensións se van solapando. Xa, son moitas capas de interpretación que se van sumando. ¿no? Eh, outra, outra, outro exemplo, non trouxe en fotografía, pero eh, a, xente de, a xente de Vigo pode tela moi, moi presente, é a Porta de América, a, Porta de América de Silverio Rivas, ¿no? que é a gran escultura de granito que preside a Praza de América e que é eh, epicentro das celebracións dos aficionados ao fútbol, sempre que o Celta gaña algo ou sube de categoría ou pois pues, eh, se convertiu un pouco en símbolo, ¿no? en símbolo das aficionados e se reactiva dun xeito moi intenso sempre que hai algún tipo de, de celebración deportiva, ¿no? eh as esculturas poden ser tamén obxeto de resignificación, ¿no? Como eh pues que se que se produciu por exemplo en en Chile en torno á estatua de Baquedano, logo por aí a, a escultura, Ou ¿no? resignificación ou reapropiación, reapropiación crítica, ¿no? Como o caso por exemplo, pois pues, este monumento aos heróis do Exército Vermello en Viena, ¿no? Que se realizou moi moi pronto pouco de caer a, a pouco de ser liberada a, a cidade de Viena, ¿no? dos nazis e que eh, se convirte un pouco pois, pues, nun símbolo un pouco, no? do, é unha amenaza ao exército ao exército soviético e que eh, na actualidade por, pues, se viu intervida se ve na, na, na columnata no fondo, no? cunha gran bandeira de Ucrania no? como un pouco resposta eh, presenta crítica unha resposta crítica a esta presencia do, a esta presencia do, da, da Armada Soviética en momentos de, de, de conflito, ¿no? en momentos de conflito como actual ¿no? na, na, na Europa do Leste. Estas modos de intervir sobre a arte pública tamén son moi frecuentes e a arte pública sirve de algún xeito de escenario moi habitualmente a estas confrontacións e a estas disputas de tipo político e, e social. De novo, vemos como se reactiva a arte pública aos monumentos en determinados momentos. ¿no? Talvez, Eh, vivimos de, durante demasiado tempo no mundo da arte cun certo complexo de culpa en torno aos monumentos. Eh, pensando só so nesta idea de imposición estética e ideolóxica. ¿no? E pasamos moitas veces por alto as relacións que se establecen unha vez realizada a obra. Cando a arte queda, pode activar distintas modalidades de relación coas comunidades. E temos que recoñecer que a relación nunca vai ser estática. Sempre se pode alterar en calquera momento e de modo sorpresivo. Se cambian as sociedades, os valores, se se producen debates ante temas eh, antes non considerados, por exemplo, a cuestión de xénero ou a imposición do colonialismo, necesariamente vai ter que cambiar a ollada que pousamos na arte pública. Jorge Rivalta defende que os artistas deben asumir o reto de intervir no espazo público porque sigue sendo importante traballar no plano simbólico sobre a memoria e sobre os elementos importantes para unha comunidade. En relación coa polémica sobre a retirada da escultura de Antonio López, decía Jorge Rivalta que temos que recoñecer a necesidade de prácticas propositivas, formas artísticas que non sexan puramente negacións ou impugnacións do que xa existe. A pregunta que se nos plantea como artistas prosigue Rivalta, e como facelo desde as tradicións estéticas negativas da arte contemporánea, despois de tantos anos de eh, crítica ou de negación á idea dos bellos monumentos. Serar, serar actividades de reflexión crítica sobre os monumentos é unha das vías que estaba proponendo Jorge Rivalta. Eh, na película de Patricio Guzmán, Mi país imaginario, Vemos como o epicentro das protestas dos xóvenes chilenos que se manifestaron e que paralizaron a cidade de Santiago de Chile en outubro de 2019, o epicentro foi a estatua ecuestre ao general Baquedano. Unha estatua dun militar, eh, de algún xeito erecido como emblema da, da, das novas élites criollas, non? un pouco da, da independencia, pero tamén das novas élites criollas de de Santiago de Chile, foi un pouco eh, epicentro das manifestacións que buscaban transformar radicalmente o sistema político e acabar coas grandes desigualdades sociais de Chile, de Santiago de Chile, ¿no? es que buscaban, de feito, reformar a, a Constitución. ¿no? A estatua foi resignificada e o Movimento Civil reapropiouse de algún xeito da mesma. Foi vandalizada, podemos decir, ¿no? Pero, como di Godofredo Pereira, o acto de transgresión e vandalismo acaba transformando o monumento. Do mesmo modo que aquel que transgrede o tabú acaba conquistando, de facto, parte do seu poder, pois, na, coas monumentos, acaba pasando un pouco o mesmo. A cidadanía pode acabar reapropiándose e resignificando os monumentos ou convertilos pois, en, en punto nodal dunhas loitas sociais e políticas. Os debates en torno a memoria histórica e a guerra civil na España dos, anos, dos últimos anos están a provocar que os descendentes dos represaliados e as asociacións de memoria histórica busquen como sinalizar o espazo público eh, con esta memoria que foi tanto tempo negada. Aquí te, temos un monumento precisamente de 2005 realizado por Fernando Casas, Eh, a volta dos nove que están en, en Bayona, en, en memoria, un pouco que intentaba eh, rememorar os nove eh, executados polos franquistas na Guerra Civil en Galicia. Aparecer no espazo público con, memoria, con memoriais parece seguir sendo relevante. A idea de monumento sempre estivo atada a memoria, a negación do esquecemento. Os símbolos siguen a ser importantes para as comunidades, porque sí, sirven para unir aos grupos. Mesmo para un espazo urbano anódino, como de tantas barriadas de nova construcción dos anos 60 e 70, atopar elementos que signifiquen e que marquen o espazo, a modo de fitos, marcas, pode contribuir ao sentido da pertenza da comunidade, como ben sinalou Kevin Lynch nos seus estudos sobre o urbanismo nas cidades norteamericanas nos anos 60 a percepción de moitos residentes en, en cidades como New Jersey eh, era un pouco a partir do estudo de Kevin Lynch veíase como moi pobre ¿no? veía moitas entrevistadas moitas eh, persoas entrevistadas eh, respondían un pouco que non tiñan nada ao que, ao que atarse un pouco no seu barrio era como, todo como moi repetitivo moi igual e non tiñan ningún elemento de identificación que da algún xeito les fixera orgullosos de ser do seu, do seu lugar, no? do seu sitio. Importan, seguen a importar as imaxes e os símbolos. A memoria histórica, derivada do desecho de reparación, os elementos que axudan a crear sentido de pertenza e de identidade nos barrios, e, mesmo de un, desde un punto de vista político, As loitas pola hexemonía sempre lle dan moita importancia precisamente aos puntos nodais, como teñen sinalado Ernesto Laclau e Chantal Mufe, elementos que sirven para fixar parcialmente o sentido do social. En loitas nos que os discursos non están completamente supeditados ao pensamento racional. E aí recordaba recordando a imaxe que escollíxedes para, para, para a Semana da Filosofía, ou da banda de música que eh, que non, non falaba ou non, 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 non podía falar, pero sí que podía tocar. ¿no? Eh, certos elementos visuais sabemos que se converten en símbolos nas loitas populares. Debemos, polo tanto, estudiar a recepción dos monumentos o por eh, e por qué certas imaxes acaban devendo, devendo símbolos. ¿no? Tamén por qué certos monumentos non pasan de ser, a veces, mera decoración urbana, do espazo urbano. Está, polo tanto, por facer unha historia ne, na que eh, deberíamos un pouco centrarnos nesa, nesa avaliación un pouco do que acontece despois, non? de como chega a establecer lazos ou a despertar de algún seto, eh, un monumento, pois, unha serie de, de reaccións e de, de posicións eh, act máis activas a nivel social e político por parte da ciudadanía. Moitas grazas.